situación, volcamos el camión. Se nos cambia la situación, volcamos el camión. Nestes momentos, a loita dos gandeiros vai máis alá da defensa dun sector estratégico e ten moito que ver coa defensa da nosa identidade, do noso ADN e, polo tanto, do noso futuro. Porque se o campo esmorece, con el esmorecemos todos. Ponse barras, barrio sangre, parca la graria. Sempre o sol, levamos armando que manda unha boa. Barra zonando, sete chavellas, sete estornillos. Dalle no longo, dalle nas ventas. Ainda hoxe, cando levamos soportados lustros de chantaxe, de ameazas veladas e de prezos tirados polo chan, somos preto de 10.000 as familias que con noso traballo favorecemos que se creen preto de 100.000 empregos. Ei, cubota, ei, motranza, cube negro de tractor. Galiza tomada pola tractorada. Non pasarán, tractorada. Non pasarán. Non pasarán, tractorada. Non pasarán. En esta situación, que podemos facer? Primeiro, exixir ás autoridades que deixen de agocharse detrás da Comisión Nacional da Competencia ou da Comisión Europea para non afrontar decisión, como se o fixeron os franceses, un plan político para sacar da agonía as granxas que estamos sendo saqueadas sen escrúpulos por industria e distribución. E para iso non valen as medidas de refinanciamento das débedas que anunciaron a semana pasada. O que queremos é non ter que endebedarnos para poder facer o noso traballo. E iso só se consegue freando a apropiación ilegal da renda que están a sufrir gandeiros como meus pais. Se non se pode vivir por la culpa do progreso, a próxima tractorada hache de ser no Congreso. O Goberno de Madrid ou de Santiago sabe que é indigno apretar e ameazar os produtores con non recoller o leite ata baixar os prezos, os 22 céntimos por litro ou incluso menos. A presión a que nas últimas décadas foron sometidas as explotacións lácteas do noso país por boa parte da industria acadou nestes últimos meses tintes case mafiosos. Literalmente, deixouse de recoller as sabendas de que o leite é un produto perecedereiro que non se pode almacenar sen antes transformar. Por iso, quero agradecervos de corazón que hoxe esteades apoiando a xente que, como meus pais, cada día se levantan para traballar con orgullo e honradez no que mellor saben facer, sacar adiante unha explotación contra vento e marea. Moitas grazas a todos e seguimos na loita, porque non pode acabar aquí. Temos que seguir, dado que o campo é o noso medio de vida e temos que loitar por ele. Gracias!